Bonito vai ser isto. Sí, cando digo bonito, porque eu creo que sí, ten unha parte moi fermosa. Daniel, estaba contando antes como foi. Vas pola carretera, vais a cumprir agora 15 anos, por estas fechas, non? O 23 de decembro. O día anterior, a noite boa. Sí. E hai un coche que invade o carril contrario, provoca un accidente. Aí está, que antes non o dixen, bueno, si o dixen, pero anteriormente. O conductor iba ebrio, non? E a consecuencia é que, bueno, 15 anos despois, ti faltache unha perna. Sí, a fin e ao cabo, despois de 15 anos, é o menor dos males que teño. É o máis invisible, lógicamente. Ando con a prótese tamén, pero o que pasa é que agora está no mecánico. Bueno, está no desguace, xa máis ben, hai que cambiala. Pero é o menor dos males que teño, porque o problema é o dolor. O dolor sí que é malo de levar, porque teño uns quistes na espalda, e o tema do muñón, o ciático e demais, así que estou moi medicado, levo un aparatiño aquí na espalda para o dolor e demais, e, bueno, a base de medicamento vais indo. Claro, ti cando te despertas no hospital, porque claro, pasa o accidente, nunca perdiche a conciencia, non? Non, en ningún momento. Foses conscientes do que pasaba. 15 minutos, máis ou menos, isto que viñeron os sanitarios, pois 15 minutos ali estuve, non perdín a conciencia, sí que teño algunha laguna, será polo xoque e demais, pero no momento tampouco perdín a perna. Era moi grave porque, independentemente de que un pode pensar, bueno, rachou a perna, claro, cuidado, era femoral o que claro, estaba foron seccionada. 6 centímetros de femoral, 6 que era unha animalada. Eles intentaron fer bypass, que é coller unha veniña da perna sana, que xa me joderon tamén a sana. Intentaron coller así unhas veniñas para intentar fer un puente, pero era moito destrozo, eran moitos centímetros, 6 centímetros. O certo é que isto entre a vida e a morte, non? Sí. Era unha fractura sin máis, entre a vida e a morte moito tempo. Moito tempo. Estuvemos en Ourense 20 días en cuidados intensivos, 2 semanas en coma inducido, e pois trasladaronnos para Povisa para fer... Trasladaronnos, digo, porque viña a familia comigo, non por... Para fer cirugía reparadora. Había moitos desgarros, moitas zonas abertas, dueron como a quitar un anaco dun lado para poñer noutro, entón trasladaronnos a Povisa hasta o 19 de marzo, que collín alta, bueno, voluntaria non, pero casi voluntaria, porque che dicían, no, o lunes baste, volví a estar outra semana, o lunes baste. Claro, tú xa ves que vas estando un poquinho mellor na casa, con os oviños fritos e unhas patatas fritas, recupérase mellor, claro. Entonces... E logo chega o día a día, non? No momento que, bueno, superas esa situación crítica e si sabes que quedas sin unha perna e te enfrentas a unha rehabilitación que dura cantos anos? Estuve en 2 anos. O primeiro ano foi, a min algo que me doi moito deste proceso é que perdín os 18 e os 19 anos, porque os 18 foron moitas operacións e rehabilitación. E depois os 19 foi casi un ano de rehabilitación. E enfrentarte a realidade. A unha realidade, dicir, bueno, ahora non teño unha perna, a mí se me trucaron plans cando un rapaz ten eso, 18, 19 anos, non sei, que foi o que máis te preocupaba naquele momento de que como vai ser a miña vida, non? Sí, como vai ser a miña vida, como te iban ver, porque cando eras novo eras medio panarra. Noel, perdona que tu andar novo. Pero claro, tú date conta que calquera talonciño que che senta mal ou calquera cosa, dices, esta rapaza non se vai fixar, non sei que, non sei canto, entonces claro, tú imagínate, eu salín pesando 52 kilos, mido un 87. Teño 1,60 m e algo de cicatrices. Salir a blanco nuclear, e claro, dicías que a tripa fora, que tuveran unha colostomía, ademais, que me decían que iba a ser de por vida, e depois puderan macerar. Entón era unha situación moi dura, porque claro, andaba na siña de roda, non andaba nas muletas ni nada, pero foi moi duro. Tremendo. Diga, ti chegaches a odiar aquel ser humano que iba ao volante? Moitísimas veces. Eu acordo moitas veces de estarme fendo mamás curas da colostomía e demais, e dicirse un gancho ahora por diante, é que rabia porque é algo que se buscas tú, o mal é o mismo, pero é outra maneira, algo que buscaches tú, pero de maneira antinatural, sin buscalo ni nada, pois doiche moito porque dices, é como sería a miña vida se non tuvera o accidente. O caso é que pasa o tempo e ti en algún momento, non sei canto tempo pasa, empezas a sentir a necesidade de otorgarlle o perdón a esa persoa. Sí, pasaron... empezas a necesitalo ti. Sí, porque algo, o perdón a xente dice, bueno, algo que só libera o que provocou o accidente, pero tamén nos libera a nós porque te quitas un odio e un recordo de encima que non tes por que levar, é un peso moi grande que tes. Vamos a facer unha cousa, Daniel, está grabado o encontro efectivamente entre aquel conductor e Daniel. Como conseguiu, vámoslo ver despois dos anuncios. Perfecto. Como empezou todo e como remata, que é auténticamente apaixonante. Gracias. Vamos a Publi, un momentiño. Canto tempo vamos? 3 minutiños, 3 minutiños.